A marcha ciclista organizada para este domingo, coñecida como bicifestación, pretende fomentar o uso normalizado da bicicleta, sen importar a idade e a condición física dos usuarios, así como unha maior liberdade de circulación pola cidade. Buscamos unha reflexión dentro da sociedade, por eso a manifestación chamase Pontevedra, que pasa coa bici? Unha reflexión dentro da sociedade, unha reflexión para os políticos, que modelo de mobilidade están promocionando, e sobre todo concienciarnos de que invertir en bicicleta é invertir nun outro tipo de mobilidade sen emisións e por riba que as persoas melloran a súa calidade de vida e a súa saúde. Dende a Asociación Pedaladas contan con que a participación sexa numerosa, xa que se trata dun percorrido de carácter familiar no que se dará a volta a toda a cidade. Imos dirección Marín pola estrada de Marín, utilizando un carril bici, regresamos cara ao centro da cidade pola rúa de Rosalía de Castro, percorremos todo Beira-Mar pegado ao río, e logo subimos por Xosé Malvar para acceder ao centro da cidade. E justamente por aquí, por este lugar onde estamos, vamos a pasar coa bicicleta. Unha das melloras que propón a asociación é a necesidade de establecer unha rede ciclista dentro da cidade, de tal forma que se creen máis carrís bici que permitan unha circulación máis fluida, así como a mellora da comunicación con outras zonas limítrofes de Pontevedra. Xa temos confirmacións de líderes de varios partidos políticos que van a participar, entre eles o Partido Popular. Tamén Podemos díxonos que ia asistir para ver o itinerario que íbamos a facer. Encantaríanos que o alcalde de Pontevedra se mollara dunha vez coa bicicleta e viñera en bicicleta. Polo menos as saídas, non sabe moi ben andar en bici, pero é importante que os políticos manifesten a súa intención de un cambio da mobilidade. Os coches ocupan demasiado espacio público e hai persoas que sí que xa poden empezar a usar a bicicleta e hai que darlle facilidades. Polo tanto, con esta iniciativa, procúrase a mobilización da cidadanía a favor do uso cotiá da bicicleta como medio de transporte na boa vila.